Pois moitas gracias, Marta, e moitas gracias, Daniel, por conducirnos até aquí. Xa estamos chegando ao Ecuador desta maratón. Non exactamente, pero casi. Parece mentira, pero bueno, pasou moi rápido. Había conta da cantidade importante de intervencións, cada unha máis interesante que a anterior. E a verdade é que non podemos estar máis contentos co desenvolvemento da maratón, canto menos até agora. Sabemos que conectar coa Galicia exterior e que a Galicia exterior conecte cos que estamos na Galicia territorial toca moitísimos puntos, bueno, diría que absolutamente todos, non? Os que conforman a experiencia bueno, pues vital, política e social, ¿no? De calquera de nós. O tema que vamos a tratar ahora é importantísimo. Xa veríades nalgúnha intervención, particularmente en algunha das entrevistas tamén, que a cuestión das redes sociais, que o tema que imos abordar ahora, toca de cheo con esta cuestión da conexión, non? Entre a Galicia exterior e a territorial. A vida conta de que desde que temos ou desde que a revolución digital, non? Que xa non é unha cousa de hoxe, sino que xa está absolutamente instalada no noso cotián, foi efectivamente pois unha revolución tamén nesa ligazón entre os galegos que estamos aquí e os que están fora, non? De feito, nunca antes foi tan doado para a diáspora pois poder manter vivo o vínculo coa súa identidade, coa esfera pública galega e coa súa propia cultura, non? Da igual a cantos kilómetros este unha persoa que pode estar pendente de todo o que acontece en todos os eidos da vida pública galega. E as propias redes, bueno, primeiro tamén foron o boom dos xornais digitais, non? Na década pasada, na década dos 2000, e hoxe en día xa a pleno desenvolvemento cotidianización, no? Do uso das redes sociales, e se convertiron nunha auténtica praza global da galeguidade, onde a nosa identidade se pode reinventar, expándese e transmítese por absolutamente todo o planeta, prácticamente sin ningún tipo de límite. Gracias a elas, todos os galegos e galegas do exterior poden seguir en directo, por exemplo, un directo de Prado Rúa, que nos vai acompañar agora neste bloque, compartir unha foliada, pois o que sei, desde Toronto, ou comentar desde Bos Aires o último debate do Estado de Autonomía. Todo iso, lóxicamente, é unha peza importantísima ten un potencial inmenso, non? No desenvolvemento da galeguidade e da propia Galicia, tendo en conta pois a cantidad inxente de persoas que potencialmente poden conectar ou reconectar con Galicia, non? E fai que particularmente para nós e a nosa a estrategia exterior de Galicia, na cal o propio IGADI, non? Queremos ter moito que decir neso, explotar estas vías é unha obriga, non? É unha oportunidade excepcional. Como vos decía, para afondar neste tema clave, temos con nós a Estela Muiños Gargamala, que de feito quen non só puxo a imaxe ao spot da maratón, que podechedes ver, por exemplo, nas redes, senón que é unha voz autorizada sobre comunicación e creatividade nestes tempos digitais. Ela é graduada en Comunicación Audiovisual pola Universidade de Vigo e efectivamente sabe moi ben como contar Galicia coas ferramentas do século XXI. Así que, Estela, cando queiras, pásoche o testigo. Boas, grazas por esa presentación, Roy. Pois neste episodio temos a uns invitados moi especiais e, se vos parece, vou a pasar a presentalos brevemente para aqueles que non os coñezan. Temos a Borxa González Castro, de Orgullo Galego, que el naceu en Pontevedra e é graduado pola UNED en Traballo Social e Técnico Superior en Integración Social. El, dende o 2021, traballa como autónomo en Orgullo Galego, que é como unha comunidade en redes en lingua galega que ten moito alcance ahora mesmo en Galicia, porque ten máis de 450.000 seguidores presentes en máis de 70 países e non só se limita a redes, sino que tamén a web e esas asociacións culturais e centros de ensino nos que promove a lingua galega como unha lingua viva e moderna que é. Estás por aí, Borxa? Hola, non sei se se me escoita. Sí, perfectamente. Que Hola, que tal? tal? Graciñas polo convite. Benvido, moitas grazas a ti por estar aquí. Temos tamén a Ángel Currás, ou como coñeceredes máis ben, Ovella Negra. Bueno, Ovella Negra, claro, porque sigue como ese humor galego. El é psicólogo de formación, tamén é maquillador profesional, pero dedícase a subir contido en redes sobre esa retranca galega que temos, sobre como falamos realmente en Galicia, e combina humor
coa lingua galega, ese humor especial que xa lle coñecemos e hoxe tivo a oportunidade de estar aquí, de estar connosco, é para nós unha honra. Estás por aí? Hola, ¿qué tal? Hola, ¿Qué tal? Bos días, ¿cómo estades? moi ben, benvido. Moitas grazas por estar aquí a ti tamén. Gracias a vos pola oportunidade. Temos tamén a María ou Prado Rúa, que é unha influencer galegofalante que está moi comprometida coa difusión da lingua galega e coa identidade galega e sube contido sobre cultura galega e sobre os seus intereses personales. Ela comezou a facer vídeos para YouTube no ano 2020, pero tamén se pasou axiña a Instagram e TikTok, onde xa acumula milleiros de seguidores. Estás por aí, María? Sabemos se está por aí? Vemos a imaxe, pero o sonido non. Non sei, Diego, se hai algunha cuestión aí que está fallando. Sí. Sí. Vale, pois vamos coa primeira pregunta. Se vos parece, comezamos por Borxa e seguimos con Ángel. Vos tendes moitos seguidores en redes. Entre estes seguidores e seguidoras, detectades ou tedes comunidade dos países de migración galega clásica? Pois a verdade é que sí, bastante. Xa dende que se creou o proxecto, pois hai como varias partes diferenciadas, non? Unha delas pois, é xente que está aquí no país, e logo outra parte moi importante pois que está nesa emigración clásica, non? Principalmente Argentina, que é, digamos, o segundo país que máis seguidores aporta, non? Pero logo tamén seguido moi de perto pois por Estados Unidos, Suiza, Brasil, Venezuela, México, bueno, Reino Unido, non? Entón sí que teñen unha presencia moi activa dende o comezo, que tamén é moi activa demandando contido. E logo, por outra parte, tamén esa emigración pois que marchou nos anos 60, 70, 80, pero que está dentro pois, no Estado español, pois País Vasco, Cataluña, Madrid, etcétera. Xa, e no teu caso, Ángel? No meu caso é moi similar, de feito, unha gran parte dos meus seguidores son, bueno, neste caso de América Latina, non? Tendo en conta, pois, Argentina, Uruguai, Paraguai, un montón destas persoas, non? Que emigraron fai anos da península, pois, en búsqueda de traballo, que ao final afincaron ali e demais. Tamén comparto con Borxa o mesmo, non? Moita xente tamén de Estados Unidos ou que están por Europa adiante ou incluso dentro da propia península. Son, a verdade, que dos meus seguidores, que habería dicir que non por destacalos máis ou menos, pero para min son, en realidade, as persoas incluso moitísimo máis comprometidas que teño dentro da miña audiencia nas redes, moitísimo máis agradecidas, sempre cun positivismo que non irradia o mellor a xente que está máis preto, incluso comparo moitas veces cos meus propios amigos, non? Que diste, jolín, como unha persoa de fora, de tan lonxe, pode terme tanto aprecio por seguir comunicando a nosa lingua, a lingua dos seus antepasados, dos seus abuelos, tatarabuelos e das súas raíces e procedencias, e hai moita xente incluso daqui, non, do entorno, que non aprecia tanto o obxectivo que a veces temos os da casa, non? Sí, tes toda a razón. Penso que xa recuperamos a Prado Rúa, que tal? Hola, boas, perdón. Nada, non te preocupes. Como é no teu caso a experiencia? Pois parecida tamén aos compañeiros, pero en especial con Argentina, porque visitei o país 2 veces e moito do contido que fago bueno, sobre a pegada galega en Buenos Aires especialmente. Entón, pois sí, tamén noto que son superentregados, moi agradecidos e que se fan vínculos moi lindos. De feito, levo unha camiseta do Temperley ahora mismo. Que ben. Así unha pregunta xeral, algunha vez vos dirixichedes a esta comunidade migrante especificamente no voso contido? Se vos parece, empezamos con Borxa tamén. Bueno, eu a verdade é que sí, bastante. Por unha parte, porque xa cho demanda a propia xente, non? E unha vez tocas pois dun país, pois a xente que está noutro país, pois pídiche tamén que fales, non? Do que les teñen, pero sí, sí que, bueno, unha parte do contido, dentro da medida das miñas capacidades e coñecementos, sí que vou traballando, pois tanto en forma de artigos, como máis recentemente en forma de vídeos,
E un pouco o que busco aí tamén, non, é que eles manteñan pois ese vínculo, non, coa xente que facemos contido aquí, que divulgamos a cultura galega, pero tamén que a xente de aquí coñeza todo o que se fixa prol da nosa cultura, do noso idioma no exterior, que é algo que eu creo que segue sendo moi descoñecido aquí mesmo no país, a importancia que tivo a nivel lingüístico, cultural e mesmo político, pois a emigración no século pasado, eu creo que é algo que se descoñece. Entón, un dos obxectivos, pois sí que é ese. Estupendo. Ángel, ti? Eu, pola miña parte, tanto do mesmo, tanto, bueno, na miñas redes sociales realmente hai varias, digamos, varios palos, non? Estaría, por un lado, a crítica social, despois estaría, pois, o humor e toda a faladoría en galego e facer contido en galego, despois tamén está a parte do sector humor inmobiliario, incluso. Entón, dende esa parte de que hai xente de alá que me manda casas para que eu reaccione, que se venden ali, e obviamente, pois tamén non o fago solo de casas en España ou en outros países da Unión Europea, sino que tamén dos países e pueblos que incluso eles me envían, tanto como defendendo, por outras partes, na parte política ou máis crítica social do meu perfil, pois todo o tema da inmigración, que últimamente pois a inmigración estáse poñendo en España, neste caso, estáse falando moi mal da inmigración, non? Estáse tachando a xente inmigrante como se foran, non sei, pois eso, este tipo, non, de delincuencia absoluta, pura e dura, sin olvidar, olvidando, non? Esa xente non ten memoria histórica, todos nós e a maior parte dos nosos abuelos, tatarabuelos emigraron fora, entón moitas veces tamén defendo, non, a súa posición, porque me parece totalmente injusto o que se fai coa inmigración en España, tachando as persoas de algo que non é unha realidade, senón un movimento de odio, neste caso é a miña opinión, e despois tamén incluso facendo humor, non? Con estes vídeos de humor ou referíndome aos nosos irmáns de América Latina, sobre todo, e incluso pois, que tamén están desperdigados non só en América Latina, sino polo resto do mundo. Estupendo. Prado Rúa? Eu tamén, no meu caso, como visitei Argentina, pois fixen moitos vídeos relacionados e logo tamén canto máis iba descubrindo, máis ia investigando, é unha cousa incrible, porque vas pola rúa e atopas referencias galegas por todos lados. Despois tamén relacionado ca lingua e como influíu a lingua galega no lunfardo e na fala que ten a xente de Buenos Aires e de Argentina. Sí, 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 un pouco diso, tamén de equipos de fútbol. Xa. Bueno, vos tendes perfiles bastante distintos en redes, facedes proxectos moi distintos entre eles, por eso queríamos saber, respectivamente, cada un de vos, si nos vosos proxectos que estades xa nese espazo digital, como tratades ou como interactuades con ese tema da emigración. Doulle eu. Bueno, eu un pouco en cuanto a interactuar, tento tratar con eles como uns seguidores máis, no sentido de son galegos, galegas, ascendentes e galegos, pero o que comentaban antes, que como teñen unha participación tan activa, están tan interesados e tratanche con tanto cariño, pois sí que intentas, bueno, quero decir, cumplir un pouco o que che piden, non? Pero a interactuación é como uns galegos máis, eu intento, pois, escoller pois as demandas que fan, intentar facer todo o que poida, pois hai un ano fixemos un artigo pois falando un pouco sobre a presenza da lingua galega e da cultura galega na Argentina. Estáse traballando agora un tamén pois na mesma temática pois no Uruguai. Entón un pouco a interactuación pois vai eso, non? Pois eles demandan moito, non? Pois onde aprender galego, onde poder, bueno, moitas cousas. Entón digamos que é unha interactuación permanente e na que buscamos un pouco pois que eles transmitan o que se está a facer ali, que eso igual falamos logo, non? Pero creo que é un papel importante das redes sociais, e logo transmitirlles a eles pois todas as ferramentas que temos aquí para poder aprender e divulgar, non? Estas ferramentas podenos contar un pouquiño como son. Bueno, no caso de Orgullo Galego, pois, dende, como digo, que se fai non tanto de artigos, vídeos, incluso tamén temos feito conversas en Twitch con mocidade que está emigrada no Reino Unido, falar un pouco sobre eses novos modelos de migración. Tamén intentamos, pois,
tratar non esa emigración en espazos máis actuais e un pouco como é a situación actual. Logo tamén, pois, teño colaborado pois con profesoras galegas que están na Argentina impartindo galego e que tamén, pois, axudar un pouco a cubrir esa demanda permanente que hai de xente alá que quere aprender galego, non? Entón servir un pouco como altofalante e logo por outra parte achegarlles pois recursos que che piden de todo tipo para ver pois series, películas actuais, infografías, bueno, un pouco de todo, non? Entón intentar achegarlle pois segundo o que vayan pedindo. Grazas, Borxa. Ángel, como é o teu caso? Pois o meu caso é bastante similar ao de Borxa neste caso, porque realmente é o que estaba el dicindo do tema de ofrecer según a demanda, non? Neste caso, ao final hai diferentes tipos de personas, pois hai xente, por exemplo, galega que sí que viviu aquí e está fora, hai xente que nunca viu galega por raíces, entón hai xente que non coñece absolutamente nada, entre comillas, pois de localizacións, de sitios pois para comer, do idioma, non? Hai xente que ao mellor chapurrea máis. Entón, eu o que fago realmente, o que teño como proxecto neste caso, xa solo, primeiro, defender o que decía antes, a nivel crítica social, a dificultade da emigración, vale? Porque a xente creo que non é consciente do difícil que foi para moitos dos nosos familiares nalgúnas épocas emigrar e incluso non chegar a volver nunca máis a ver a familia ou ver como se criaban os netos e demais, defender, sabes, sempre entre capa e espada este feito de emigración, que creo que é algo que non é nada valorado, conleva moitísimos gastos, tanto físicos como emocionais para as persoas que emigran, que creo que é unha labor bastante importante para eles, porque creo que se lles dá o seu lugar e o valor que merece esta emigración. E despois o que decía, non? Pois seguir achegando en cando podo pois aportacións falando en galego ou eu que sei, recordándolles Galicia para que ao final podan ter máis presente as súas raíces e non caia isto no olvido, que lles apeteza seguir falando coa xente do seu redor de Galiza, que amosen Galiza grazas a min, ou algunhas bromas ou uns chistes, digamos que recuperen ese sentimento de pertenencia e que non polo xeito de non poder volver ou de non ver a súa casa, poidan recuperar esa morriña que nunca se perde, pero si tela igual máis presente e incluso, pois, tratar de expandila moito máis, non? A xente do seu redor. Xa, falabas do tema das bromas e os chistes. Por que decidiches facelo a través do humor? Quero decir, conectar como ese territorio galego a través do humor. Pois mira, en verdade, eu cando empecéi co tema do humor en galego, as bromas, os chistes, traducindo frases de castelán a galego, pero facendo o mal, que non significaban o mismo e demais, eu o que estaba buscando nese momento era poder chegar co galego moito máis lonxe e que realmente a xente se interesase por saber se realmente a frase era real ou se non. A propia baza de xogar co humor, con facer algo que se pode intuir que obviamente é falso, porque obviamente pois o castelán e o galego seméllanse moito, fixo en moitas ocasións que moita xente realmente si se decidise a ver cal era, non, o real significado da frase, ou que me preguntaran despois ou poñelo en comentarios para que a xente o aprendese. Ese movimiento, ese humor chegou a un alcance moi grande, cousa que creo que non houvese conseguido se o fixera de verdad ou se simplemente subira outro tipo de contido en galego. Máis que nada porque eu a nivel pedagóxico sí que son bastante máis torpe, digamos, entre comillas, traballo como psicólogo na prevención do acoso escolar, pero non é o mismo orientar a xente para que non faga un mal que ensinar, non? Porque eu, pois eso, son unha persoa super despistada, moi hiperactiva e o tema de educar é máis complicado. Entón, dixen, por que non utilizar o humor e a miña, non sei, a miña soltura e a miña retranca para intentar chegar máis lonxe e que sexan eles propiamente os que se cuestionen que é e non decirlles isto é así. Porque ao final, cando algo é imposto, é moito máis fácil de asimilalo. E cando algo é como máis curiosidade ou vamos a reflexionar sobre isto a ver se é verdad o que está dicindo, creo que cala moito máis e creo que pode chegar bastante máis lonxe, a verdad. Xa, pareceme unha boa maneira como de transmitir esa idea. Prado Rúa, ti, que tal? Que tes que decir sobre este tema? Pois a ver, no meu caso, sí que é certo que se tenta interactuar un pouco do mesmo xeito, intento contestar as mensaxes e comentarios que me chegan, pero conéctase especialmente con estas persoas emigrantes ou fillos, netos, etcétera,
porque teñen un apego a Galiza que é increíble, o sea, ao mellor xamais pisaron esta terra e ámana tanto ou máis que os que vivimos aquí. Entón, para min é super especial cando me escriben e me din: "Pois vendo o teu vídeo me recordou a miña abuela que me cantaba en galego", ou que puñan a televisión de Galicia ou o que sexa, é como super especial. E despois ti vas alí aos centros galegos e, a ver, é un tema complexo, non? Porque mama moito dese folclorismo e a veces é como demasiados estereotipos e todo iso. E para min tamén é importante reflectir esa realidade e oxalá cambiala pouco a pouco, non? Hai de todo, tamén hai grupos que, pois son máis, están máis concienciados ca política ou que, bueno, non son tan de dereitas en xeral, non? Em, pero sí, é moi lindo e conecto dunha forma especial ca miña comunidade arxentina. Claro, porque no teu caso fales bastante de intereses personales e como que promoves bastante a cultura galega. Ti notaches como a diferenciación no tratamento dos galegos que están aquí no territorio ou dos que están fora? Eh, non, o sea, os que están aquí tamén son moi agradecidos, non? Porque ao final, a pesar de que cada vez hai máis persoas creando contido en galego e iso é superpositivo, nestes 5 anos, aumentou un montón, pero aínda así a situación non está normalizada de todo. Entón, atopar a cada vez máis xente que o faga na nosa lingua, que mostre a nosa cultura ou calquera tipo de contido, que iso é importante para normalizar o galego nas redes sociais, pois tanto os de aquí como os de acolá acólleno de forma moi positiva. Estupendo, moitas A grazas. min gustaríame facer unha puntuación, se se pode, Sí, xusto do tema adiante. que acaba de falar ahora Prado Rúa, xusto do tema este, non, de que si son máis agradecidos os galegos de fora ou os galegos de aquí. É algo un pouquiño máis, bueno, un pouquiño, non sei, como un pouco máis controversial este tema, pero sí que é verdade que eu, por exemplo, de galegos que están vivindo aquí en Galicia, que a día de hoxe, pois eso, viven aquí e que non están fora, nin son emigrados e demais, eu recibín moitísimas máis críticas por parte da xente de aquí que da xente de fora. Mentres a xente de fora respeta, valora absolutamente todo o uso do galego, a xente de aquí bueno, pois chegaronme a decir moitas veces, en moitas ocasións, que polo feito de falar con seseo ou con geada paletizo o idioma. Entón, quero decir, sí que hai xente moitísimo máis agradecida, creo, fora, porque ao final calquer tipo de atisbo, calquera pequena parte de recuperar esa raíz, de escoitar o galego, bueno, pois, de ver as súas diferentes variedades, os seus diferentes, pois eso, acentos, o que sexa, sabes, das diferentes zonas, a xente de fora non o importa, o valora moito máis porque non o ten, e, sin embargo, a xente, non toda, non quero generalizar, pero hai xente de aquí que precisamente saben que estes últimos anos, bueno, o ano, neste caso, fai bueno, un ano saliu a noticia de que o galego xa é un idioma menos falado en Galicia que o castelán, non? Isto facía moitos anos que non pasaba, e que precisamente eu, por exemplo, que teño sobriños de 10 e de 7 anos que teñan moitas veces vergonza de falar en galego, tendo galego nas súas propias aulas, porque hai xente que ao mellor pois non lle mira ben ou outros compañeiros se rin cando falan en galego. Creo que hai moita xente de Galicia facéndolle favor un pouco malo ao galego en canto ao que é a educación, na parte pedagóxica, en falar en galego na casa e demais, e colléndolle como un pouco de manía a xente que pois ten unha forma que non é a Real Academia Galega de falar en galego, sabes? Ao final o Sí, galego sí. mal falado é o que non se fala, e creo que é moi importante recalcar isto. Pois moitísimas grazas por esa aportación, porque creo que é algo que dende fora nós non miramos. Quero dicir, no momento no que vos subides un contido, nós miramos as bromas, miramos o que nos estades compartindo, pero non sabemos o que hai detrás. Realmente esas críticas que tendes, e creo que é unha situación que debería cambiar. Ahora vamos un pouco coa pregunta na que xira en torno ao informe, que é si como pensades que pode conectarse esa Galicia territorial coa Galicia exterior, desde as redes sociales, desde o traballo que vos facedes. Borxa, Pois, bueno, eu voltando un pouco ao que comentei antes, eu creo que as redes sociais teñen que servir tamén para dar a coñecer o que dicía eu, non? Que todo o mundo sabe que houve unha emigración moi grande cara ao exterior no século XIX e especialmente tamén no século XX,
pero a xente non sabe realmente da importancia tan grande que tivo esa emigración para soster o idioma, a cultura, incluso estruturas políticas nun contexto xa non só de represión, non? Cando, por exemplo, mesmamente o Día da Patria, cando non se podía celebrar aquí, se iba a celebrarse na emigración, non? Entón, e tamén en cuanto a produción cultural, literaria, etcétera, toda esa importancia ferramentas para dalo a coñecer, porque eu creo que a emigración foi vital para soster moitas cousas que temos hoxe en día. Logo, tamén penso que precisamos conectarnos de un lado e do outro, pois por exemplo, dando a coñecer tamén aquí, pois todo ese traballo de divulgación cultural que fan no exterior. A min, por exemplo, teñenme falado en Venezuela, en distintos sitios que están a celebrar pois o Samaín, fixeron incluso como un intento de chegada do apalpador, fixeron unha exposición de traxes en Entroido que configuraban ali os seus fillos, agora acaban de inaugurar tamén un pequeno local novo en Uruguai. Entón, quero dicir que hai moita xente facendo traballo de divulgación cultural e que moitas veces que che di que non dá chegado aquí, non? E penso que é algo moi importante porque tamén é outro xeito de poder integrar pois eses fillos, netos, pois que igual xa naceron alá, pero que seguen tentando manter ese vínculo co aquí cuando xa terra, e entón outro xeito máis pois é poder ir integrándose. Entón eu creo que eso sería un papel moi importante, non? E logo, como digo, tamén necesitamos acción política tamén no campo digital para dar a coñecer todo isto, para chegar tamén incluso debates, non? A comunidade no exterior e fuxir xa un pouco dese modelo institucional que hai cara á emigración que xa eu creo que é obsoleto e que xa non se corresponde co actual. Moitas grazas. Penso que tes razón con esa orientación que lle das ao tema. No teu caso, Ángel, Pois un pouquiño creo que orientado co que decía antes. Creo que a mellor estrategia ou unha das mellores, sin infravalorizar ningunha das demais, por suposto, porque todo o que se fai en prol de de seguir, digamos, expandindo o galego e facendo recordar a xente que o galego está aquí, que Galicia existe e que isto non se vai mover, creo que é importante, non? Creo que eso, seguir divulgando, seguir facendo calquera tipo de contido en galego. Eu, como sempre digo, para min o humor é o meu superpoder, entón a min gustame utilizar esa parte, non? Aínda que non sexa recurrentemente ou todos os días, neste caso, seguir utilizando o humor, porque creo que é algo que cala moito na xente, incluso, por exemplo, eu son unha persona que sempre di, non, a frase ou a palabra, non, mi má, sempre digo mi má, non, de mi madriña e tal, jolín, é increíble a cantidade de xente que me pregunta que significa mi má, que ahora utilizan mi má todo o rato, non, en plan, cousas que a mellor son tan pequenas, pero que, ou parecen tan pequenas, pero que realmente estánse como desperdigando, non, estánse plantando esas pequeñas semillas ao largo do mundo e chegando a esas persoas que recordan ou que queren seguir vivindo, falando e sentindo en galego. Eu creo que eso, as mellores estrategias é seguir estando en pé ante pois, a dificultade que é moitas veces continuar difundindo tanto un idioma como un sentimento, como é o da morriña galega, non? Pero creo que simplemente manténdonos aí cada vez dando máis arranque a outras persoas a que sigan sumándose á causa, creo que é o máis importante. E creo que polo de agora, aínda que sexan datos complicados os que comentaba antes, de que o castelán xa é máis falado que o propio galego aquí en Galicia nos últimos anos, nas últimas encuestas, pois creo que se seguimos así poderíamos recuperalo e iso é o obxectivo, perder a vergonza, porque hai moita xente que non fala galego por vergonza, por acento, por o que dirán, por si resulta demasiado de pueblo, por si tal, e levalo por bandeira por orgullo. moitas grazas. Prado, Rúa, ti? Pois eu reafirmo o que dixeron os compañeiros, pero alén desa parte cultural, política, lingüística, que é superimportante, non? Tamén creo que o mellor esa conexión entre a Galiza territorial e a Galiza exterior pode ter valor en canto a coñecer as oportunidades que existen arredor do mundo, non? En todas esas colectividades que se armaron, porque antes, eu que sei,
coñezo historias dunha persoa que emigrou dunha aldea e logo chegou alí, atopou traballo e viu que había máis e chamou, ou, bueno, chamou non, envioulle unha carta aos do seu pueblo e ao final acabaron estando, pois, se eran de Coristanco, ao final eran 20 de Coristanco traballando no mesmo sitio. Entonces, antes era algo máis analóxico, pero agora a través das redes sociais tamén se poden dar a coñecer oportunidades que temos no exterior. Pero sí, o comentaba antes Rui Farías, que no faladoiro da memoria, que debemos dar a emigración nas escolas, débese aprender na historia para que coñezamos o noso pasado e coñezamos por todo o que o noso pobo tivo que pasar. E as redes sociais son tamén unha excelente canle para facelo, para dalo a coñecer e, bueno, para que no noso día a día o teñamos presente. Xa, en este sentido, así unha pregunta xeral para todos, algún de vos ten algún plan a futuro sobre a migración no voso contido? Eu sí. Adiante. Pois mira, eu nesta última viaxe que fixen a Argentina gravei unhas cousiñas que espero sacar este ano, así que a ver que tal, a ver se sae neste último trimestre do ano. Esperemos que sí. E Borxa, ti penso que querías comentar algo. Nada, bueno, eu un pouco así plans, pois seguir xerando máis contido, non? Especialmente na páxina web, porque sí que intentar un pouco que eso poida ficar nun espazo permanentemente, que non desapareza, non? Coa dinámica que ten as redes sociais e tanta creación de contido, entón seguir creando contido para a propia páxina web e logo por outra parte coas charlas que estou tendo, bueno, en institutos, universidades e tal, si que hai aí a idea un pouco pois comezar a ir cara ao exterior, xa sexa pois eso, Madrid, Barcelona, Euskadi que poden estar agora, ou incluso tamén no estranxeiro, algo no que se está traballando e bueno, espero que teña resultados a medio prazo. Grazas, Ángel. Pois mira, eu pola miña parte é algo que aínda non está, digamos, montado, nin neste caso formada a idea completa, pero sí que é verdade que xa levo un tempeciño dándolle varias voltas ao xeito, porque, bueno, eu sempre soñei, o sea, un dos meus soños da miña vida é facer unha ruta grande, neste caso por Latinoamérica, coñecer varios países, xa por amigos que teño alí, familia que tamén está alá, que nunca cheguei a coñecer en persoa porque aínda non fun, poder facer pois unha especie de ruta, non, por alá, ao poder facer esa ruta, pois intentar facer contido tamén nas miñas propias redes, amosando un pouco, digamos, tanto o que decía antes, a historia das nosas familias, dos nosos antepasados que emigraron fora, neste caso alá a Latinoamérica, relacionalo un pouco tamén con eso, non? Coa idea de que, bueno, antes aos españoles se nos coñecía como os galegos, non? Alá, sobre todo nos países latinoamericanos, pensaban que todos éramos galegos os de España, tamén pois ver un pouco, indagar un pouco como mellou a nosa cultura ali, porque sei que hai moitísimos sitios onde mellou moito máis que en outros, e poder amosar eso un pouco ao mundo. E sobre todo, non sei se xa se acaba a miña intervención ou se non, ou esta parte, pero me gustaría dicir unha cousa, xa que estou aquí, que creo que é algo importante, é que realmente hai que darse conta, porque moita xente fala da emigración desde unha situación de privilegio, donde a mellor os seus familiares marcharon cun contrato a outro país para, pois neste caso, poder traballar e ter un futuro mellor, pero hai que acordarse de que hai moita xente que non tiña esos privilegios, que non eran de familia privilexiada e que marchaban e emigraban sin ningún tipo de contrato de traballo, nin ningún tipo de condición que lles asegurara unha vida mellor no país ao que chegaban, moitas veces en condicións infrahumanas, neste caso, pois en barcos escondidos ou do sitio que podían, e incluso que ao chegar alá, cando trataban de trasladar os cartos de volta para as súas familias, para que as súas mulleres, os seus fillos poderan comer, que en moitas ocasións esos cartos tampouco chegaban porque quedaban polo camiño. Entón, creo que é moi importante falar disto, porque hai moita xente que pensa que a emigración válida, digamos, é esa emigración con contrato, e creo que todas as emigracións son válidas, incluso as non válidas, según a norma que di a xente, sin contratos, pois neste caso son moito máis duras e moito máis traballadas, e creo que hai que recuperar un pouquiño esa memoria e acordarnos de todos esos abuelos e abuelas que abandonaron a súa vida e as súas familias por permitirnos a día de hoxe estar aquí, polo menos en agradecimiento.
Pois moitas grazas por esa conclusión. Non temos tempo para máis preguntas, pero sí que me gustaría darvos as grazas aos tres por tomarvos o tempo de estar hoxe aquí, pero sobre todo por esa labor que facedes en redes, porque penso que é moi importante e oxalá vos vaya genial neses proxectos que seguro que sí. Moitas grazas. Moitas grazas. Moitas grazas. A vos. Pois rematamos aquí o bloque de redes sociais. Moitísimas gracias, Estela, por conducilo tamén. Gracias a Prado Rúa, a Ángel e máis a Borxa polas súas intervencións que foron ben interesantes. E queda claro que hoxe en día este tipo de iniciativas, como estas tres, pero bueno, tamén hai outras máis, son os canles de transmisión de información absolutamente centrais, á altura do que antes podían ocupar pois a televisión, a radio ou mesmo a prensa escrita, non? E habrá que aprender a integralo pois, nesa esfera pública galega que está en Vimbios, e que poda chegar cada vez a máis xente e tamén a máis países. Me vais a permitir ahora que anuncie, por fin, que igual algúns estaban esperando isto, 4 dos ganadores do concurso que estamos a facer hoxe, aquí na Maratón do libro de Xulio Ríos. Temos a 2 gañadores do concurso en Twitter, 2 gañadores en Instagram. En Twitter temos a conta de GPGZ, e enviaremos un mensaxiño por privado para que nos digas o seu enderezo e demais. Barra baixa Xosé A, tamén en Twitter. En Instagram a Luisin Ki e Maite Antelo Gerpe. Así que tamén vos mandaremos unha mensaxe para que nos dedes as vosas coordenadas e poder facervos chegar estos exemplares. Ao longo da tarde vos anunciaremos o resto de ganadores, así que adiante coa maratón. Aí seguimos. Ahora, Diego, si queres, podes poñer o vídeo de Modesto na China. Perfecto, moitas gracias. E volvemos aos estudios centrais nuns segundos para continuar co seguinte episodio de Concellos Galegos e Cadeas Migratorias. Así que non vos desconectedes, que siguen cousas super interesantes no resto da maratón. Ola, que tal? Son Modesto Corderi Novoa, profesor de chinés da Escola Oficial de Idiomas da Coruña e investigador asociado do IGADI. Estou aquí na China neste momento, en Pequín, e quería mandarvos unha forte aperta, un saúdo para todos os galegos. Aquí foi a terra onde traballou Pepe Castedo, noso querido profesor. Tamén viviron máis galegos na China, e quería vos desexar primeiro un estupendo día de Galicia, do Posto de Santiago, e tamén desexar o IGADI unha excelente actividade de maratón que vai ter agora, de conferencias e ensinanza. Como ben decía Daniel antes, super ben de tempo, podemos, si queredes, os que estamos nos estudios centrais, pois al menos facer algún comentario ou reflexionar ao redor desta primeira mitade, porque podemos así decir, da maratón, tanto en temas de economía, como de memoria, como de redes, de música e demais. Non sei, Daniel, se tes algunha consideración a esta hora da mañán. Vai, eu a verdade é que nesta intersección entre que estiven meténdome en profundidade na cuestión da memoria e na cuestión de agora vino con China, e precisamente o IGADI nesta idea de promover o perfil internacional de Galicia para ser un elemento de competitividade, digamos, neste mundo turbulento do século XXI, sempre reflexionamos alrededor da importancia da figura de Pepe Castedo, un dos primeiros traductores de español a chinés, un exiliado da Guerra Civil Española, e que a súa nai era de Ferrol, e sempre
é coñecido, digamos, no ámbito da traducción en China por Pepe el Gallego. A verdade é que o traballo de recuperación da figura de Pepe Castedo está a ser un dos traballos que Xulio Ríos está impulsando desde que se convertiu en presidente de honra do IGADI e nos deixou, digamos, as novas xeracións. E é un caso sorprendente, digamos, e infrautilizado, non? Nesa idea de non exprimir máis as políticas de acción exterior de Galicia, porque iso falábamos antes da antena do IGAP en Shanghai, e esta figura de Pepe Castedo pois pode ser tamén dinamizadora de unha aproximación máis positiva e con máis posibilidades de retorno, porque evidentemente nas relacións de Galicia con China, por exemplo, pois o factor de que o IGADI un think tank de relacións internacionais que nace no 1991 e naquela altura a mirada a China era moi reducida en España e que por iso agora acumulamos pois unha tradición nos estudios chineses na sinoloxía pois que nos permiten explorar as posibilidades e o capital que dá esa tradición neste ámbito tan específico das relacións internacionais. E entón eu nesta intersección de ideas que pasa polo maratón pensaba como en algún momento Galicia pode chegar a posicionarse nas redes sociais chinesas con historias que van desde a Ruta da Seda, que digamos acababa no fin do mundo, que era Galicia, naquela altura, e ata figuras como Pepe Castedo ou do propio Xulio Ríos, pois que como leva décadas traballando moi ben ese ámbito, pois é un intelectual de recoñecido prestixio. E xa enchín bastante con esta reflexión e intersección de ideas. Sabes o que vai chegando os nosos participantes do seguinte episodio. Non sei, Roy, como estás vendo a cousa nas redes sociais. Está o maratón comezando. Hai movemento, sobre todo en Twitter, que xa sabes que a nosa rede máis privilexiada, supoño que tamén ao sermos un think tank, pola vocación que temos, pois lóxicamente conecta máis con ese tipo de rede, pero sí que tamén en Instagram está funcionando ben, temos boa resposta, e desde logo uns obxectivos de hoxe tamén, no? Que dar a coñecer esta iniciativa e tamén o propio IGADI. Porque isto estamos vendo precisamente unha das reflexións que estaba facendo comigo mismo, por así decir, xa preparando a maratón, pero tamén moito máis agora que tuvemos o privilexio de escoitar tantas voces, é que igual a diferencia de outros países, de outras nacións, o exterior está no cotidián digamos, da cousa pública galega, non? O sea, moito máis que en outros lugares, a xente que está fora o a Galicia exterior está no cotidián da Galicia interior, por así decir, non? E polo tanto, pareceme fundamental que iniciativas como esta pois se repitan con certa frecuencia ao longo do ano, dos anos, ou do que sea, pero que eu creo que ten que ter unha repercusión moi forte por este feito, ¿no? Porque moito máis que en outros países os nosos expats, os emigrados, a xente que marchou por calquer motivo, sexa cal sea, están moi presentes no cotián na propia esfera pública do país, non? Entón, creo que esa idea hoxe queda moi, digamos, reforzada digamos, consolidada, ¿no? Creo que todas as intervencións o deixaron moi claro e era algo absolutamente transversal a todas as temáticas e a todos os, digamos, interviñentes que tivemos até agora. Sí, quedou claro que o relato, digamos, en branco e negro da emigración histórica galega sendo moi importante, fundamental, coñecelo desde exercicios da memoria, tamén está moi problematizado, digamos, pola experiencia migratoria hoxe, non? No 2025, pois que desde cuestións a como se modificou o mercado laboral e as comunicacións físicas, a logística das viaxes, até as propias redes sociais, transformou de maneira moi relevante a experiencia migratoria. Entón, pois, efectivamente, estamos como nun momento, ¿no?, onde conviven esas formas de asociacionismo tradicional
con formas novidosas, innovadoras, e iso viuse pois tanto no exercicio da música, desde experiencias como o Festival Emigrasón, ou como nos propios exercicios de memoria, como ese proxecto fascinante de os galegos en Nova York, ou como as propias asociacións de empresarios galegos no exterior pois traballan entre elas, dinamizan as súas redes de contactos, ábrense espazos nas súas comunidades de destino. Entón, a verdade é que xa foi como unha das grandes achegas do Maratón do ano 2024, que vemos, evidentemente, un ano despois que sigue a afondarse. Non sei, Roy, ti como ves esta problematización da E narrativa ache, nacional da emigración galega? E ao decir, non, o que ti comentabas desa mudanza, non, no que son as características sociais dos galegos do exterior hoxe e o que foron no pasado, non? É certo que hasta a década dos 2000 e mesmo a década pasada, aínda esa inmigración, digamos, con esos atributos ou características que conforman o relato tradicional da galeguidade, non? Que era a emigración pois, económica, que marchaba a buscar oportunidades porque aquí non as tiña, xa está no seu ocaso, non? Quero dicir, cada vez pois terá ten menos impacto, non? Ou ten menos peso fronte a un novo tipo bueno, de experiencia no exterior que xa é moi diferente, non? De feito, desa emigración do pasado xa empeza a ter casi máis peso os fillos, os netos e demais, non? Que, como ben comentaron en algún dos bloques temáticos, teñen un apego ao país, non? Extremadamente forte, a pesar de non habelo pisado nunca. E agora xa eu creo que temos que ser moi conscientes e facer moito fincapé desde todos os eidos, particularmente desde o político, desde as diferentes fundacións, asociacións e demais, como a nosa tamén, en xa asumir como propia e incorporala ao relato da Galicia contemporánea ese tipo de migración que temos hoxe, que como comentaba, non me vou acordar agora do nome porque son malísimo para esas cousas, que xa se parece moito máis a de calquer país europeo ou occidental, ¿no? Quero dicir, pois xente que marcha a estudiar fora, xente que vai a buscar unha experiencia fora, pero que eventualmente pode voltar. Nese senso, pois, é importante tamén ter unha rede, unha infraestructura en Galicia, pois un aporte do PIB, por exemplo, dos sectores industriais, dos sectores de servizos máis especializados, para que tamén moita xente que tenga vontade de voltar, tamén que teña a oportunidade de facelo, e recuperar parte desa Galicia exterior que potencialmente pode volver, evidentemente ser un aporte de talento inmenso, non? Para o futuro de Galicia. E eu creo que temos que empezar, o sea, que, vamos, para resumir, que o fundamental é que o relato da Galicia contemporánea en termos de Galicia exterior ten que xa mudar definitivamente porque o outro xa quedou no pasado, non? Non para esquecelo, ni muitísimo menos, de aí está o factor memoria, non? Pero non para esquecelo ni muitísimo menos, senón para saber de onde vimos, pero tamén sendo moi conscientes de que o seu relato da galeguidade, por decirlo de alguma maneira, xa mudou definitivamente, inexorablemente e probablemente por moitos anos, non? A menos que volva unha catástrofe moi grande, supoño que non volveremos a experimentar digamos, un horror que foi para Galicia, o feito de ter que perder a tantísima xente xa para sempre, non? Que xa se quedou en outros países. Pois, Roy, son as 12:45 e pásoche a condución da IGAI Televisión para o seguinte episodio.